Se chega a meter antes a de Oute ou incluso ese rechace de Carlos, pois o partido iba a ser outro. Non metes, todo se pode complicar. Bueno, creo que estuvemos moi ben, estou moi contento polos rapaces, creo que era un día difícil, con baixas importantes de xente fundamental no vestiario, suplimoslas francamente ben. Non recordo paradas de píos e algún centro e salida, pero non nos generaron moito asedio como para sufrir. Creo que salimos moi reforzados en todo, tanto en puntos como en xogo moralmente, salimos moi reforzados daqui. Creo que o equipo deu un paso adiante de xente que pedimos dar ese paso adiante. Quero mencionar o partido de Lois porque creo que foi unha pasada o que fixo hoxe. Tiñamos moitas baixas, pero non nos preocupa tanto porque temos xogadores de fondo do armario, confiamos no B, confiamos no xuvenil, hoxe veu Anxo Calleja, veu Lucas, ojalá poderán metelos antes que o merecen, creo que o Antela está no camiño do que ten que estar, temos que ser campeóns sí ou sí.